Hola, son Alberto y volvemos un día máis ca sección Non se estrese. Esta semana vamos a ampliarvos un pouco máis a información sobre o vídeo da semana pasada sobre violencia sexual. Para comenzar, imos a falar sobre unha enquisa que fixo o Estado sobre violencia sexual. Aquí é flipante, si a vida de sorprenderíavos o mal día que vos quedaría, pero bueno. En definitiva, o 43% dos españoles considera que si ti coqueteas, estás dicindo que queres ter relacións sexuales. En plan, oye, tienes fuego? Sí, me la voy a follar, seguro que es lo que quiere. O dato máis sorprendente é que o 20% pensan que si ela se viste como quere, é dicir, para eles provocativa, é normal que alguén ate relacións sexuales. Pensarán o mismo de mí. Bueno, un último dato para amargarvos o día é que nunha relación en parella, 32% das personas encuestadas consideran que forzar a túa parella non é violación. Datos que dan medo, a verdade. E agora debemos preguntarnos, pero quen son os agresores? Segundo nos di a psicóloga forense Iván Falla Hernández, a maior parte dos agresores son personas do entorno, é dicir, xente coñecida túa, familiares, amigos achegados, profesores, pero bueno, estamos falando de festas e festivais, cada posibilidad de que sean personas desconhecidas. Pero que están facendo as institucións públicas para paralo? Estánse levando a cabo diferentes campañas informativas, sobre todo en festas e festivais, con diversos lemas. A Xunta de Galicia puxo en marcha unha que se chama Agresión Off, na que vos poñeríamos algunha imaxe, pero non atopamos nada na rede. Sin embargo, a Deputación de Pontevedra, que é unha deputación moi activa neste sentido, ten dous lemas. Eu decido, ti respectas, que vedes ali arriba, e conta conmigo, respectote. Este último é un lema dirixido principalmente hacia os homes. Estes lemas, así como diversa información, estánse repartindo en stands informativos que teñen personal especializado. Si tedes algún problema, rapazas, podedes sempre vir a estes puntos e pedir información. Si non, podedes chamar ao 016, que é un teléfono que está activo as 24 horas e está en varios idiomas, ademais, ou podedes acercarvos ao centro de información a muller máis cercano, no que recibiredes unha atención personalizada, tanto psicolóxica, como de un abogado ou abogada que vos axudará. Este tipo de iniciativas non só se están levando a cabo aquí en Galicia. Por exemplo, ahora mismo que estamos cos Sanfermins, tamén teñen instancias informativos, no, que reparten unos pins e diversos lemas, así como información, e as rapazas tamén se poden acercar ali. Ademais, hai unha iniciativa, bueno, que non soluciona o problema, pero bueno, palía este déficit, que é do Concello de Santurci, que ofrecía ás mulleres durante as súas festas un servicio de acompañamento gratuito á casa, entre a 1 e a 6 da mañá. Para acabar con este vídeo, teño unha mensaxe para vos, homes do mundo. Si queremos rematar ca violencia sexual, o primeiro que temos que facer, nós, é darnos conta de que temos que respetar. Porque se non respetamos as decisións das rapazas, o único que estamos a facer é seguir creéndonos superiores por o feito de ser homes. Nós non podemos decidir por ninguén, non podemos vulnerar os seus dereitos sexuais. Temos que ter moi clariño que o abuso e as violacións nunca son culpa da víctima, sempre do agresor. E temos que quitar do noso imaginario frases como algo faría, se non dixo que parara será porque quería seguir, coa falda que levaba ia provocando, é normal que lle fixeran algo. Si damos quitado todas estas ideas preconcebidas da nosa cabeza, pasaremos de ser parte do problema a parte da solución. Se vos gustou o vídeo, dadle a like. Se vos gustou o que facemos, suscribídevos. Si tedes algunha pregunta, deixadela nos comentarios. E dadle a campanilla, tilín, tilín, tilín.